Bueno, moi boas noites. O noso agradecemento, supoño, ao Centro Ágora por ternos convidado a estar aquí, sobre todo a que nos vai falar que é Miguel Anxo Murado, e que eu creo que é unha persoa que moi adecuada para falar do tema de Yugoslavia por moitas razóns que despois irei concretando un pouco. Vou facer unha síntese un pouco biográfica da persoa que vos vai falar hoxe. Decir que naceu en Lugo en 1965. Eu creo que, se non me equivoco, procede dunha familia onde hai varios médicos, non? E iso menciono non porque ser médico seña unha condición moi valorada na nosa sociedade, senón porque creo que a profesión da medicina e quizá esa educación que lle transmitiron ten algo que ver, penso eu, ca importancia que se lle dan aos detalles e ca obxectividade nos razonamentos, porque a medicina é quizá unha das disciplinas máis alleas ao sensacionalismo e a tendenciosidade. Digamos, como se di vulgarmente, hai que ser serios nestas cousas e hai que atender aos detalles. E como as ciencias ou os coñecementos non están tan separados uns de outros, quizá esas características da medicina teñan que ver tamén co xornalismo e ca profesión de escritor de Miguel Anxo, onde eu encontro ese afán de obxectividade e ese interés por coñecer os detalles sobre o terreo. O médico ten que tocar o enfermo e o bon xornalista ten que ir ao lugar dos feitos e tocar tamén o que está ocurrindo, non? Tamén direi que estudiou xeografía e historia na especialidade de arqueoloxía. Tamén se me ocurre, quizá o mellor un pouco excesivamente, relacionar a arqueoloxía a materia que tanto, non a materia en sí que lle gustaba tanto a Foucault, senón que aplicaba a palabra arqueoloxía a outros ámbitos moi diferentes, non? Eu creo que tamén se pode aplicar a arqueoloxía a esa necesidade de ir levantando capas da realidade para ir averiguando que hai no fondo. E isto tamén o podemos aplicar moi ben a información, porque nós recibimos unha información que podíamos facilmente tachar de superficial. Recibes moita información, pero sempre quedas un pouco nubilado, non acabas de saber exactamente o que está pasando, non? E o que fai un pouco Miguel Anxo Murado, incluso en artigos cortos como os que publica na Voz de Galicia, pois é un pouco a levantar algunha destas capas a ver que hai debaixo, non? Que é algo que non se fai normalmente na información que recibimos, a pesar das toneladas de información que recibimos. Bueno, como sabedes, el é escritor, digo, non de escritor de periódicos, escritor de libros, é dicir, de literatura. Eu, na miña opinión, que non ven mediada pola amistade ni nada, porque eu realmente con el creo que falamos en persona unha vez, non sei se dúas, pero eu considero, na miña opinión, un dos mellores escritores que hai hoxe en Galicia. Empezou moi cedo, en 1983, recordo a noticia cando salía, porque decían un rapaz de Lugo, bueno, no 83 tiñas 18 anos, 17, 18, levou o premio Café Gijón con Metamorfosis venecianas. Eu, sin entrar a que non é hoxe o momento de analizar toda a súa literatura, pero como lector del, se lles aconsello dous libros especialmente que están entre os últimos que publicou, que son O soño da febre, unhos relatos estupendos que combinan moi ben a tradición máis clásica da literatura con un estilo moito máis moderno, nunhas introducións a cada relato. Libros tamén moi accesible para calquera tipo de lectores, con independencia de que cada un ten uns gustos, unhas temáticas. Eu creo que admite un lectorado moi amplio. E Fin de século en Palestina, un libro que ten xa varias edicións, que é un libro con bastantes páxinas pero que se lee de corrido, un libro moi interesante sobre a situación en Palestina, onde é un pouco, digamos, biográfico entre comillas, é unha biografía creativa, digamos, onde hai moita información que se lee moi ben
e hai un pouco de humor, porque Miguel Anxo Murado, outra cousa que eu tamén lle agradezo moito como lector, é que sempre hai un fondo subyacente de humor no que di, non moi visible, pero moi discretamente sempre hai humor. Ainda yo decía hai un momento, mesmo no artigo que escribe hoxe sobre Obama, sobre as eleccións americanas, hai un trasfondo suave de humor que os galegos percibimos enseguida, ese tipo de personas que saben darle un toque, ese toque que o fai máis ameno, non? Porque ahora mesmo comentábamos como certos periodistas me enfatizan tanto que parece que están falando, Dios mío, de historia sagrada. Cada vez que hai unha noticia parece que, e eles son tamén moi protagonistas, é unha cousa enorme, é dicir, cunha sacralización dunha noticia cotidiana excesiva. Eu creo que o humor que se aplica, cando se sabe aplicar, como é o seu caso, pois é algo que os lectores agradecemos moito, non? Así, pasando moi sucintamente, recordarei que tamén guionista, el cultiva varias facetas relacionadas co mundo da escritura, da información, fixo guións para Pratos Combinados, para Mareas Vivas, para cine, como La ley de la frontera, de Adolfo Aristain, ou Finisterre, de Villaverde. E despois podemos entrar xa na súa faceta de xornalista, como mencionamos xa, na Voz de Galicia todos os domingos e algún outro día, como foi hoxe, cando hai unha noticia que merece un pouco a pena, pois fai un artigo que eu é do que sempre busco no periódico. Digo, hoxe escribe Miguel Anxo, vou a lelo. E non porque xa por ese estilo, senón porque sei que me vai decir algo sempre diferente a todos os demais medios, algún dato, algunha información que eu non coñecía. Por exemplo, hoxe na información estas todas as eleccións americanas, a min sempre me falta un dato, nunca din a abstención que hai. Leo, debo ser moi burro, nunca encontro a abstención. Digo, isto debe ser un secreto de Estado. Hasta aquí, non, aquí dice a abstención que hai inmediatamente. Hai as eleccións galegas, inmediatamente sabemos canta xente se abstivo e canta máis ou menos que hai 4 anos. Pois nos americanos, ou polo menos a información que aquí recibimos, nunca se sabe. Digo, ali votan todos, non vota nadie, votan a mitad, que pasa aquí? É un misterio, é un secreto, ou é un tabú, o que pasa? Entón, fun a ler o artigo de Murado na Voz, e ali no medio viña a abstención é dun 43%. E digo, pero vamos a ver, este home, que non é Dios, nin é unha axencia internacional, nin ten unhos medios infinitos ao seu alcance, é capaz en 2000 ou 3000 caracteres de darnos unhos datos elementales. Por que os outros medios non? Porque se hai algún periódico aí moi famoso e moito prestixio que largan 7 páxinas e non dan ese dato, por exemplo. Como que ocupa isto? Pois non, é dicir que ese é un dos méritos que encontro nos seus artigos. Tamén ten participado en tertulias en numerosas ocasións en debates na cadena SER, e un colaborador habitual para España da cadena británica BBC e do periódico que poderíamos chamarlle de centro progresista, de centro esquerda, un dos periódicos de máis prestixio no mundo, que é The Guardian. O cal xa é moito decir, porque poñer eso na biografía dunha persona, bueno, é moito, porque esta xente pois poden escoller, teñen medios para escoller, hai moita xente por aí que pode facer as cousas ben, e bueno, escribir aí eu creo que é un prestixio moi grande. Despois está a faceta que xa ten que ver bastante co tema do que vai falar hoxe, que é o ensaio Viaxes, non? É dicir, el, por exemplo, eu non li toda a súa obra, pero li unha parte grande dela, ten tocado temas tan distantes como, por exemplo, Xapón, co seu caderno de Xapón, un libro moi bonito que nos conta un pouco, non é un libro demasiado grande, pero danos unha idea de como é a mentalidade e a sociedade xaponesa, que é unha incógnita a pesar da información, como digo, que hai. E por outra parte, outro libro moi bonito que fala de outra sociedade moi distante de Xapón, pero a veces que é casi tan desconocida, que se titula Outra idea de Galicia, que está na editorial Debate, e que nos ofrece, pois eso, que di o título, outra idea de Galicia, que tivo, non sei se vai pola 4ª edición, é un libro editado en castelán,
para que, bueno, a xente de fora coñece un pouco e rompa un pouco esos tópicos, pero os propios galegos vennos moi ben tamén ler este libro, porque tamén nós estamos moitas veces baixo eses tópicos. E é un libro ademais amenísimo, é un ensaio, pero é un ensaio tan, por unha parte documentado e por outra parte tamén moi divulgativo, non? Xa mencionei o Fin de século en Palestina, que está un pouco tamén próximo a este terreno da literatura ensayo. Bueno, Fin de século en Palestina recibiu, por exemplo, por non facer aquí unha ringleira de premios, o premio da Asociación de Escritores, o premio Ángel Casal, que creo que son os editores, o premio Sarmiento, igual que o de Relatos do Soño da Febre, recibiu tamén o da Crítica de Galicia, o da Asociación de Escritores, o Losada Dieguez. Bueno, vai sendo recoñecida a súa obra na súa propia terra, non? Vai sendo un pouco tamén profeta na súa terra. E ten o libro de relatos que xa está directamente relacionado co tema do que nos vai falar agora, que é Ruído, relatos de guerra, o fío da época entre 1991 e 1993, que foi correspondente de guerra nos Balcáns. Hai algo moi importante para min, que eu cando leo un ensaio pido que esteña ben escrito. A min eses ensaios super abstractos, super aburridos, pois a verdad cada vez cárganme máis, e un ten que escoller, ten o tempo que ten. Miguel Anxo Murado ten a gran virtude de que, por ser escritor de narrativa, de literatura, os seus ensaios son tamén moi amenos, é dicir, teñen as dúas cousas que deben ter: datos e boa escritura, ben escritos, lense moi ben. E iso pasa igual cos seus artigos de prensa, teñen eses dous componentes. Hai que decir que, bueno, falan os cantos idiomas, fala inglés, francés, alemán, italiano, manexas un pouco en árabe, non conseguiu entrarlle de todo, ainda que o intentou o hebreo, e aprendeu unhas frases de chino para manexarse en China cando foi. É dicir, que estamos diante de unha persona con esa palabra que se decía, un políglota, non? Que é importante, bueno, cando se anda por aí, pois manexarse, porque a veces hai, eu creo, non sei, pero creo que hai correspondentes que non dominan demasiados idiomas, a veces, non manexas un pouco en inglés e van tirando, non? Xa para ir rematando, quero facer fincapé nunha cuestión moi importante, que eu creo que define moito a súa persona, que é o interés pola obxectividade. O periodista vale en función da credibilidade que teña. Un periodista, unha información, se é creíble, vale; se non é creíble, non vale. É o principal valor que pode ter. Eu creo que Miguel Anxo Murado é unha das persoas que se esforzan por ser creíbles e por ser obxectivos. E, bueno, non vamos entrar nese terreno, ainda que o mellor, precisamente, falando da guerra de Yugoslavia, que é unha guerra moi balanceada para todas partes, onde os medios de comunicación xogaron un papel casi bélico, el falará despois deso, as televisións, por exemplo. Creo que é moi de valorar que dentro desa batalla propagandística, como xa se ten dito moitas veces, casi máis importante que a das propias avións ou tanques ou fusiles, Miguel Anxo trata sempre de agarrarse aos datos e a partir deles pois elaborar unha narración. Entón non vos quero distraer nada máis, e deixo que nos fale dese tema tan interesante que, a pesar dos anos que transcurriron, eu creo que quedou bastante confuso aínda, non? O da guerra de Yugoslavia. E paso xa con el. Moitas gracias. Moitas gracias. Está ben, así, poño así, mal será. Bueno, así está ben. Bueno, pois moitísimas gracias, Manuel, por esta presentación tan traballada e tan eloxiosa. En fin, moitas gracias. E moitas gracias a todos pola vosa presencia. A verdade é que cando me chamaron para falar deste tema, claro, advertín a organización que eu non podía lembrar Saraxevo, porque non estiven en Saraxevo durante a guerra. Realmente a guerra tiña moitos escenarios diferentes, ese era o máis famoso,
pero eu non cheguei a estar ali nunca, intentei chegar, pero eso xa era na época na que a guerra se internacionalizara moitísimo e, de alguna maneira, podemos decir que quedara cooptada polas Nacións Unidas, polos organismos internacionais, e había unha burocracia da guerra, do xornalismo, que facía moi difícil chegar a Sarajevo se un non contaba co apoio dunha organización de noticias grande, non tiña moitos cartos, etc. Non era o meu caso, en ese momento non din chegado. A miña experiencia da guerra en Yugoslavia é distinta, é sobre todo da segunda das guerras, da guerra que se chama agora a guerra serbo-croata ou a guerra croata do ano 90 ou 91, e logo 93 brevemente en Bosnia, pero como digo, esa non é realmente unha parte que eu poida... Non se escoita? Ah, perdón. Escoitadesme ben? Aí ao fondo, final... Vale. Entón, dixen yo e dixeronme, bueno, é igual, porque realmente do que queremos falar é... Estes son unhas xornadas sobre educación para a paz, e entonces do que se trata é de falar da experiencia da guerra e que é o que nos pode contar sobre todas as guerras, non en concreto Sarajevo. E bueno, por eso aceptei, ainda que logo pensando dime conta de que este é quizáis un dos, non problemas, pero unha das pequenas miraxes que hai a respecto da guerra, das guerras dos Balcáns, o feito de que pensemos tanto en Sarajevo. E pensamos en Sarajevo, bueno, por suposto, porque foi unha cousa gravísima, foi terrible o que sucedeu ali, pero a verdadeira razón, porque foi terrible o que sucedeu en Vukovar tamén, e o que sucedeu en Srebrenica, e o que sucedeu en tantos sitios, en Mostar, pero lembramos Sarajevo primeiro porque ali estaban os medios de comunicación, ali estaban as grandes cadenas de televisión e, por tanto, había unha información permanente, era fácil de cubrir, xa digo, para as grandes cadenas de televisión, non para os xornalistas pequenos ou independentes, porque era difícil chegar. E logo tamén porque Sarajevo era moi fácil de converter nunha metáfora. A cidade asediada é unha metáfora moi poderosa, moi potente, está moi metida na historia, na percepción da historia, na memoria colectiva, incluso na psique. A idea de algo que está asediado é moi angustiosa, con razón, efectivamente era moi angustioso. Entón, nos anos da guerra de Bosnia, Sarajevo un pouco secuestrou todo o imaginario do resto da guerra, e converteuse non só na metáfora da guerra, senón casi na guerra en sí. Isto non é nin bo nin malo, probablemente, e non é unha cousa que se poida culpabilizar en ninguén. Era moi difícil e moi perigoso para os medios cubrir o campo, o resto das zonas. Intentouse, fixéronse moitos esforzos, moitos xornalistas xogaronse a vida, moitos morreron intentando cubrir o resto de Bosnia, pero era moi difícil. Tamén era difícil porque era máis difícil de explicar a guerra. Sarajevo era máis fácil de explicar porque, como metáfora, era moi limpia. Sarajevo, a cidade asediada, estaba poblada por xentes de distintos grupos étnicos, vamos chamarles así, ainda que a min non me gusta nada esa expresión, pero había musulmáns, había croatas, había tamén serbios, había un número considerable de serbios que apoyaban o goberno, digamos, unitario de Bosnia, aínda que tamén é certo que moitos non está claro se o apoyaban porque lles cadrou estar en Sarajevo e quedaron ali dentro ou porque non tiñan outro remedio ou que fora, pero moitos sí, moitos sinceramente o apoyaban. Non quere decir que en Sarajevo a vida fose perfecta, nin tolerante en todo, nin un paradiso de convivencia, pero en todo caso existía esa realidade, mentres que os que asediaban a cidade, como lembraredes perfectamente, eran os serbios bosnios e nada máis. E, por tanto, podía isto configurarse facilmente como un conto moral, como unha parábola sobre a intolerancia dun grupo respecto da diversidade. O cal é certo, é dicir, había unha parte disto, evidentemente, no nacionalismo serbio étnico había esa componente fortemente xenófoba e que, efectivamente, buscaba destruir esa diversidade, pero hai que recoñecer que esa simplificación era excesiva, porque en algún momento todos os grupos, os que menos probablemente os musulmáns de Bosnia, pero tamén en algún punto, todos os grupos caeron nesa mesma
nesa mesma tentación exclusivista, pola propia dinámica da guerra. E esta é a segunda cuestión, a segunda metáfora que se creou, a segunda imaxe que se creou da guerra de Bosnia, que era a idea de que a guerra era a consecuencia dos odios ancestrais entre esas comunidades. Isto tamén é unha idea cómoda, porque, por unha parte, como en Europa Occidental hai comunidades nacionais de distinto tipo, etc., pero non se perciben como étnicas e, por tanto, non se ven como odios ancestrais, vense como discusións de tipo político, pois como que se está dando agora con Cataluña ou que se dá en Bélxica, en Flandes, non se ve como unha cuestión étnica, sino como unha cuestión estritamente política. Isto, de alguna maneira, pensar que a guerra de Bosnia era consecuencia de que uns eran serbios ortodoxos, outros católicos croatas e outros eran musulmáns bosníacos, facía desto algo moi exótico e extraño, e, por tanto, moi tranquilizador, porque era algo que non podería nunca sucedernos a nós, porque nós non temos ese tipo de relación ca identidade. Claro, a cuestión é que eles tampouco. En realidade, esas identidades existen, non quero ser en isto categórico, porque sí existían, pero non eran identidades tan importantes antes da guerra. Esa exacerbación da identidade étnica e religiosa é un produto da guerra, non é a causa, senón que é a consecuencia. Eso vese moi ben, por exemplo, no caso dos musulmáns, que realmente eran prácticamente ateos, os índices de religiosidade eran mínimos, existen estatísticas, eran mínimos antes da guerra, e así como comeza a guerra e todo o desenvolvemento da guerra, vaise volvendo unha parte máis importante da identidade, a religión, a xente vaise dirixindo as mezquitas cada vez en maior número, as nenas empezan a poñer os panos na cabeza, e agora, acabada a guerra, é cando probablemente os bosnios musulmáns son máis musulmáns que nunca desde o século XIX. E o mesmo sucedeu cos serbios, o mesmo sucedeu cos croatas. É dicir, eso non explicaba a guerra. Era unha explicación fácil, porque ademais é unha destas explicacións que sempre para min son sospeitosas, porque son demasiado ou non somos nós, son eles, é dicir, con eso quedaba todo explicado, e desa maneira esquecíamos, e de feito non se falaba nunca, e sigue sin falarse, de todo o que sucedera antes, de cal era o proceso que levara a guerra. As guerras teñen eso, que, claro, lóxicamente, e isto é normal, nos quedamos fixados na imaxe máis espectacular, que é sempre o momento no que a guerra xa está no seu apoxeo. Esquecemos que hai un camiño para chegar hasta aí, e que se queremos coñecer as claves de por que hai unha guerra, e non é fácil coñecelas, pero se queremos aprender algo, e eu tamén son escéptico respecto de aprender da historia, creo que a historia non enseña nada, porque a historia é demasiado polémica, é demasiado subxetiva para que un poida extraer unha lección, pero se queremos intentalo, temos que ir máis atrás, temos que ver cal é o proceso. Non quero dicir que o proceso sexa fácil de explicar, pero desde logo a explicación está no proceso, non na guerra. As guerras son todas iguais. E esta é outra cousa. Manuel o decía, a prensa nas guerras fai propaganda. Isto sempre é así. Desgraciadamente é inevitable. E eu, a pesar das chufas que me fixo Manuel como xornalista, eu caín nese defecto tamén cando estaba ali, como todos os demais compañeiros, porque era imposible sustraerse a esa presión enorme. Na guerra sempre se fai propaganda no xornalismo, incluso cando un non necesita facelo para nada, como era neste caso. Nos, os xornalistas estranxeiros, viñamos de países que non estaban implicados nin remotamente no conflito, non tiñan nada, é dicir, non tiña ningún interese en que un bando gañase ou outro perdese, non. E, sin embargo, ao final acabábamos realmente facendo un retrato en blanco e negro no que había culpables e inocentes, e o facíamos pola lógica misma do espectáculo de información, pola exixencia do público tamén de ter unha explicación clara, unha explicación moral no que un poida saber quen son os bos e os malos. E, de feito, cando eu volvín despois da primeira vez de estar ali, recordo que era unha pregunta que me facían de maneira obsesiva. Repetían unha e outra vez, pero quen son os bos e quen son os malos? Claro, eu podo decir, como penso, sinceramente, eu pensaba entonces e sigo pensando agora, que a responsabilidade da guerra recae fundamentalmente sobre os líderes de Serbia, Milosevic e outros, tamén sobre os líderes do exército yugoslavo, e tamén, en algunha medida menor, pero tamén, en algunha medida, nos líderes das outras repúblicas que entraron en guerra.
Penso que esa é o orde. Se me preguntan cal é a escala de responsabilidades, eu empezaría efectivamente por Milosevic e iría baixando, pero isto é a responsabilidade de por que se chegou á guerra. Pero iso non quere decir que unha vez que hai guerra ese orden de responsabilidade se traduza en cada individuo que participa no conflicto. Quero decir con isto que a crueldade na guerra é un feito totalmente separado da razón ou sin razón de por que se comeza unha guerra ou por que un milita nun bando ou noutro. Quero decir con isto que a guerra sempre se fai igual, e faise igual nos dous bandos, e é inimaginable, e penso que é imposible, que nunha guerra un bando sexa máis cruel que outro. As diferencias que hai de crueldade, e as houbo, e moitas, na guerra de Yugoslavia foi moito maior a violencia que propinaron os serbios, moito maior, foron máis as mortes, foron máis... Debeuse fundamentalmente ao que o equilibrio sobre o terreo favorecíaos durante a maior parte da guerra. Pero penso que é unha inmoralidade creer que había un defecto moral maior nunha comunidade que noutra. Penso que a guerra faise sempre igual, e que nunha guerra hai sempre unha tendencia a igualar os dous bandos. Se un bando fai unha cousa, o outro fai inmediatamente, e acaba habendo unha equiparación. Por eso non é aí onde temos que buscar os xuicios morais, porque se queremos facer xuicios morais, temos que ir un pouco máis atrás, como facía eu hai un momento, e mirar a política que conduce a situación. Pero unha vez que a guerra comeza, é tan tráxico, é tan terrible, é tan inmoral o mundo que se abre, que aí xa non existe a posibilidade de facer xuicios morais. O único que se pode é salvar as persoas que non participando se convirten en inocentes. Se é que non participar o fai a un inocente. Eu conocín xente que desistiu de participar na guerra, que desertou, que marchou, e viviu angustiada o resto da vida por esa decisión, pensando que non era a mellor decisión correcta. Hasta ese punto chega a traxedia moral da guerra, que incluso a xente que decide non participar nela acaba sufrindo as consecuencias e acaba sentíndose mal, o que é terrible. É o que ten a guerra de absurdo, porque logo a guerra en sí non é absurda no sentido de que cumpre unha función, é dicir, de que a guerra é unha maneira de resolver un conflicto, a máis tráxica e a peor que hai, pero é unha maneira de resolver un conflicto. Non é completamente absurda, as guerras non estopan porque sí. Agora ben, o que sí é absurdo é o mundo que crean. E no caso ademais de Yugoslavia, e sobre todo en Bosnia, o mundo que se creou foi un mundo que eu, sin querer ofender a ninguén, porque había moita xente moi noble en todos os bandos, e xente que creía no que facía e que se comportou moi moralmente, pero se hai algún bosnio entre a audiencia, probablemente me dé a razón. O que sucedeu foi que a guerra inmediatamente converteuse nunha delincuencia generalizada, é dicir, nos exércitos ou nas milicias de cada un dos bandos, o que sucedeu foi que os delincuentes, pero delincuentes de verdade, é dicir, os auténticos, as mafias, os criminais, convertéronse nos oficiais do exército, convertéronse nos xefes das milicias, e o que fixeron foi realmente eso, construir un mundo anárquico de brutalidade contra todo, contra toda a xente indefensa, e eso foi a guerra de Yugoslavia. Hasta tal punto de que eu ás veces penso que hasta non podemos chamarlle guerra, porque a guerra inspira unha idea, e aquí estamos outra vez con outra metáfora, inspira unha idea de enfrentamento entre exércitos, unhas liñas, Non, isto era simplemente unha especie de período no que se suspendeu as leis e as leis morais, e houve unha especie de barra libre para todo tipo de brutalidade, porque estaba cuberta por esta néboa da guerra, como se chama algunhas veces. É unha das cousas máis tráxicas que isto sucedera, pero tamén é unha lección que eu, polo menos, me quedou aprendida. Recordo que hai algúns anos, xa 4 ou 5 anos, estuve participando nun congreso que era sobre, non era sobre isto, era sobre Oriente Medio. Había un rapaz ali que era pacifista, o que me parece moi ben, pero tamén ao mesmo tempo era moi ácrata, que tamén está ben como crítica. Pero el decíame que el creía que a solución era que non houvese leis, que non houvese goberno, que houvese unha liberdade absoluta. E eu dixenlle, pois eu viví nese mundo, digoche de verdad, que non paga a pena. Non é un mundo moi bonito. Un mundo no que non existe ningunha lei, no que non existe ningunha...
Bueno, eu dixen que a miña experiencia foi a guerra de Croacia. Penso que, cando viña para aquí, pensaba se iba a contar algo da miña experiencia personal ou non, porque, bueno, lóxicamente ten certo pudor de contar a propia experiencia cando se fala de algo tan dramático e que afectou a tanta xente de tantas maneiras. Pero logo pensei que bueno, que casi é unha obligación, posto que o título destas charlas é lembrando o Sarajevo, pois a idea da memoria, do recordo, parece que é importante. Teño que decir que penso que a miña experiencia non tivo nada de singular, nada de especial, foi como a da calquera outro xornalista, dos miles que cubriron ese conflito, non foi especial máis que para min, pero sí que me aprendeu moitas cousas. Unha é esa, que acabo de falar, e outra é a idea, bueno, aprendeume mellor contalo como foi. Eu fun como xornalista, pero sin ser xornalista, realmente eu era un escritor e quería, agora casi dá vergonza decilo, pero quería experimentar esa situación límite, quería coñecela, porque me parecía unha experiencia importante, unha experiencia da que podía aprender algo. Logo, claro, cos anos un se dá conta de que era un resto de comportamento adolescente, non era máis que eso. Entonces cheguei ali a Zagreb no ano 91, cando xa a guerra levaba un par de meses ou tres, desde o Grau. Bueno, isto é unha cousa que nunca contei, non está no libro que escribín, que é un libro de ficción. Bueno, eu busquei ali, eu levaba unha credencial para poder acreditarme, traballar, pero durante 3 ou 4 días anduve vagando, pero non sabía moi ben que facer. Xunteime cun tipo de xente que se participastes en estes talleres e charlas que houve aquí, pois seguramente xa coñecedes personalmente, que o que chaman a tribu, os fotógrafos de guerra, os xornalistas de guerra, que son, bueno, unha especie de aventureiros que van de conflicto en conflicto, que viven dunha maneira un pouco peculiar, unha especie de nómadas da información. Coincidín con, eran 3 ou 4, eran 2 suizos e un argentino, neozelandés, etc. Bueno, estes estaban planeando alistarse na Brigada Internacional, había unha Brigada Internacional no exército croata, no que admitían estranxeiros, obviamente, e que, por certo, dirixía un xornalista español, bueno, medio español, medio húngaro, que se chamaba Eduardo Flores Rosa, un nome que me veo agora a cabeza por primeira vez en moitos anos. E entón eu estuve tomando unhas copas con eles pola noite e eles decían que o día seguinte se iban a alistar. E eu, que era un pouco irresponsable, pero non tanto, intentei convencelos de que non, fixen un esforzo e conseguín convencer a 2 de que non se alistaran, pero outro, que se chamaba Christian Burtenberg, alistouse e non nos dixo nada. E o seguinte que soubemos foi que o mataran, pero non ni sequera o mataran combatindo, senón que o mataran os propios croatas, porque decían que era un espía serbio, o cal non é seguro que non fose. Eu sempre tuve certas dudas respecto a él. Isto para contar este outro aspecto da guerra que ten, o aspecto da fascinación que exerce, o aspecto desta fronteira moi siniestra entre o interese, a curiosidade informativa, a curiosidade de vivir algo e formar parte dese algo. Cos anos, bueno, os outros xornalistas que estaban esa noite ali, despois falamos por teléfono e, digamos, fixemos o pacto de intentar investigar a morte de Christian, e un conseguiu averiguar que pasara e o matara este Eduardo Flores, que este era un correspondente da Vanguardia que ali se unira ao exército hungarés. Ele era hungarés, entón unirase ao exército croata. E este fora quen o matara. Por certo, acordeime ahora desto porque hai un ano aproximadamente lín a noticia de que este Eduardo intentara dar un golpe de Estado en Bolivia, tamén resultou morto intentando dar un golpe contra Evo Morales. Este era o mundo dos xornalistas da tribu no límite externo, digamos, no que xa rozaba unha cousa suicida e pum. Digo porque, bueno, como
como falamos do xornalismo e da irresponsabilidade e das cuestións morais, parecíame que era unha historia que pagaba a pena contar. É outra metáfora. Son todo metáforas, como a metáfora da ponte. Preguntaba unha señora aí arriba que me oí falar se Mostar estaba en Bosnia ou non. Fíxome recordar, Mostar é outra metáfora importante, a metáfora da ponte vella de Mostar. Mostar é unha cidade que efectivamente está en Bosnia, pero na parte na que viven as tres comunidades, pero sobre todo musulmáns e croatas. En Mostar había unha ponte, a Ponte Vella, Starimost, que unía dúas partes. A vila está un lado e outro, as dúas beiras do río, e a ponte é unha construción turca moi antiga, un patrimonio da humanidade. Unha das cousas que sucedeu durante a guerra en Bosnia foi que a guerra non só foi entre croatas e musulmáns por un lado e serbios polo outro, senón que nun momento determinado estoupou a guerra entre os croatas e os serbios. O que mostra o que decía antes, non? Que unha vez que empeza a guerra non hai ningún tipo de límites para nada e nin sequera esta idea dunha Bosnia unida sobreviviu realmente dentro dos que querían unha Bosnia unida. O resultado é que agora tampouco existe unha Bosnia unida, pero bueno, deso falarei ao final, se acaso. Bueno, o caso é que Mostar tiña esta ponte e chegou un momento en que a población de cada lado, de cada beira, dun lado estaban os musulmáns e do outro os croatas. Eu despois de que pasou o incidente ca ponte, lín moitas veces, e oín a moitos xornalistas dicir que, claro, era un símbolo irresistible a idea de dúas comunidades divididas por un río e que había unha ponte que as comunicaba. Bueno, era unha metáfora moi seductora, pero falsa. Falsa porque en realidade os musulmáns vivían dos dous lados. Foi a consecuencia da guerra que acabaron votando a todos os musulmáns porque eran a parte feble neste conflito concretamente, acabaron votándoos para unha beira. Entón, isto, que foi consecuencia da guerra, convertiuse nunha imaxe do que era a realidade antes. A realidade antes é que convivían dos dous lados do río as dúas comunidades sin darlle maior importancia ao río. O río non era unha separación física, non era na mesma separación física, pero non unha separación política, nin religiosa, nin étnica. É dicir, a nosa información, o noso recordo, a nosa rememoración deso fai cambiar a realidade. O caso é que no ano 93, foi, si, non recordo, no mes, debe de ser en marzo ou así, os croatas decidiron voar a ponte. Non está moi claro por qué, eles decían que por razóns militares, non ten moita lógica, probablemente foi un acto máis de destrucción da memoria, eso facíase moito, destruíanse igrexas, destruíanse mezquitas, destruíanse igrexas católicas, ortodoxas, e monumentos como unha especie de culturicidio, unha destrucción dos símbolos do outro. Que eso levou tamén a moitos a falar, encheronse os periódicos de artigos de arquitectos que decían, claro, que esta é a esencia da guerra, é a guerra contra a memoria e a guerra contra... Sí, bueno, eu diría que unha mezquita é unha cousa moi fácil de ver e de destruir, e igual unha igrexa, etc. Unha vez máis, confundimos as consecuencias da guerra que as causas da guerra. Antes da guerra, a xente non iba ás iglesias nin ás mezquitas, nin lle importaba excesivamente a religión. Yugoslavia era un país comunista e, ademais, a religión era moi de minorías. Había, non sei, cantos millóns de personas en matrimonios mixtos, etc. Bueno, non me gusta a expresión matrimonios mixtos porque parece como que son de especies diferentes, pero bueno, é a expresión que se utiliza normalmente. Bueno, o caso é que os croatas, como digo, decidiron voar a ponte, e hai algo aquí que tamén é extraordinariamente simbólico, que é que a quen se acusou, el deféndese, dice que non é verdad, pero bueno, chegaron a xuzgalo no Tribunal Internacional. Quen decidiu voar a ponte foi un xeneral croata que se chamaba Slobodan Praljak. Sí, Praljak, que claro, estes son nomes que non recordaba desde hai 20 anos. Slobodan Praljak, que era... Antes da guerra, claro, o xeneral era nada máis na guerra, antes da guerra fora un director de teatro moi importante, un gran intelectual, un escritor.
famoso polas montaxes que fixera de Shakespeare. Eu vira unha de rapaz en Lugo, moito antes da guerra, por suposto, que estaba moi ben, unha montaxe de Shakespeare, de Hamlet. Cando vin a biografía do home tal, recoñecín que efectivamente era a mesma persoa. Vexo en isto un simbolismo porque moitas veces se fala que a cultura é o antídoto contra a barbarie, contra a violencia, contra a brutalidade. Non, desgraciadamente non. A cultura moitas veces non é máis que unha acumulación moi sofisticada de datos na cabeza, pero a idea de que a cultura mellora moralmente inspírame certo escepticismo, por experiencia e incluso, en certo modo, por lógica. A cultura é unha cousa demasiado complexa, e se un lee Hamlet, se un lee Shakespeare, que era o que este home montaba normalmente nas súas obras, non é sentimentos nobles o que inspira, e non debe, de alguna maneira, porque a arte, a literatura, etc., penso eu, é unha exploración precisamente dos límites de todo, tamén dos límites morais e dos límites da sensatez. E, por tanto, non é a mellor guía, o temperamento artístico non é nunca o que mellor predice unha persona moralmente sana ou fiable. E, de feito, Praliak non era excepción en absoluto, porque non sei se vos lembrades, daquela se falaba moito destas cousas. Esta foi tamén, dixen antes que fora unha guerra de delincuentes, e é verdad. Estou pensando en Jukka Prasina, en todos estes mafiosos que dirixían os Arkan, líder serbio, que era tamén un mafioso, ou Chelo, no lado dos bosnios, ou outro Chelo, había dous, etc. Acórdome agora destes nomes de mafiosos. Da mesma maneira que foi unha guerra de delincuentes, foi tamén unha guerra de poetas e de escritores. É curioso porque se un repasa o dramatis personae da política yugoslava da guerra, encontra que prácticamente todos son escritores, excepto Milosevic, que era banqueiro, era un funcionario da banca yugoslava. Os demais prácticamente todos. Tuđman, o presidente de Croacia, era historiador e escritor. Alija Izetbegović, o presidente de Bosnia, era escritor, ensayista, tamén historiador. Radovan Karadzic, probablemente o personaxe máis vilipendiado, con razón, probablemente o máis siniestro, o máis brutal de todos, era un poeta. Ademais, un poeta popular, non sei se bo ou malo. Draskovic, o líder dos nacionalistas, que despois ao final parecía que non eran os máis radicais, pero bueno, dos nacionalistas serbios, Draskovic era escritor, un escritor moi recoñecido. O que pasa é que tiña unha novela publicada antes da guerra que se chamaba Nos, o Coitelo, que, bueno, non era un título moi tranquilizador. Ainda que despois el realmente na guerra non participou tanto, realmente non participou, non se lle pode culpar, pero desde logo si incendiou moito antes da guerra. E algúns non só eran escritores, no caso de Karadzic, senón psiquiatras, porque foi a guerra dos tolos e a guerra dos psiquiatras tamén. E non só el, Radovan Karadzic era psiquiatra en Sarajevo antes da guerra, o líder dos serbios, o que dirixiu probablemente as matanzas de Srebrenica, ainda que, bueno, probablemente foi máis culpa de Mladic, o general, que del, pero en todo caso, el presidía todo isto. Pero tamén Raskovic chamábase, o líder, un dos líderes importantes ao principio dos serbios en Croacia, das milicias, dos paramilitares da miña época, da época de Vukovar, etc. Raskovic tamén era psiquiatra. Outra metáfora, a idea da loucura dos poetas, dos psiquiatras, dos shakespearianos, dos delincuentes. En fin, ese é o conxunto dos distintos planos. Non sei se axudan a entender algo, eu creo que non, pero son planos que quedan abertos para que miremos por eles, penso eu, para intentar ver algo neso. Que sucedeu? Esta é a pregunta. Que pasou? Por que foi isto? Eu dinlle moitísimas voltas. Naturalmente, na miña época ali dixen que eu caín tamén un pouco na idea de informar utilizando un punto de vista. É inevitable tamén por outra razón, porque naquela época non podías pasar de un bando a outro, era imposible.
Cando eu fun ao lado croata, non podía pasar ao lado serbio, para empezar porque os serbios tiñan, daquela aínda yugoslavos, tiñan listas de xornalistas acreditados polas autoridades rebeldes croatas, e un arriscábase algún tipo de represalias e iba a outro lado, e se o facía físicamente de cruzar a línea, pois os chetniks, non os soldados eran un pouco mellor, pero os chetniks, os milicianos serbios, efectivamente podían matarte. De feito sucedeu con varios compañeiros, entón non era posible. Eso tamén producía evidentemente un posicionamento do xornalista, inevitablemente, cando vías que estábamos todos en 2 hotéis, a prensa escrita nun hotel e a televisión noutro. Non era por discriminación, era porque os que estábamos ca televisión necesitábamos a transmisión satélite que había no hotel Intercontinental, e en cambio no Esplanade non había. Bueno, o caso é que estábamos todos nun hotel, claro, esta foi a guerra máis mortífera da historia da prensa, a guerra de Croacia, concretamente, non só toda a Yugoslavia. Parece que morreron 20 ou 25 xornalistas nos meses que estuve no Balí. Claro, todos nos conocíamos, todos almorzábamos xuntos todos os días e falábamos entre nós, todos sabíamos quen era quen. Entón era unha cousa que creaba esta sensación de angustia permanente, porque ademais o xornalismo é un pouco como o toreo ou o exército, un ten que disimular o medo, porque hai un tabú respecto do medo, un tabú lóxico, porque o medo é moito contagioso. Entón, se ti dis que tes medo, podes contagiar ese medo. Entón, hai toda unha... Moitos xornalistas non sinten medo, a verdade. A xente da tribu a que eu non pertenzo, pero que coñezo ben, que convivín con esa tribu, non ten medo, realmente son moi temerarios. Pero, bueno, os que somos da segunda liña do xornalismo, sí, temos medo. Eu, desde logo, nunca fun de boa gana a fronte, nunca me sentín ben ali, sentíme ben sempre volver. En Ruidos Relatos de Guerra teño un relato sobre esa sensación agradable de volver, de regresar ao hotel, que ademais, claro, volvía un da fronte. Hai algo tamén moi metafórico, porque, claro, volves da fronte que todo barro, e lama, e frío, era no inverno, neve, e tiros, de noite, e volves, claro, non a calquera sitio, volves a un hotel de luxo. Entón, claro, que é como un nirvana maravilloso, hai calefacción, pero claro, os xornalistas teñen que estar nun hotel de luxo porque é necesario, por cuestións de comunicacións, tens que ter acceso a todo. Aquela non había nin internet, nin había nada disso, pero aínda así tiñas que ter satélite, tiñas que ter unha serie de cousas, e logo, ademais, para eso estás ali, en fin, esa cuestión. Pois, bueno, esa sensación é a que conto nese relato, que se titula Os Inmortais, me parece, e é a alegría de sobrevivir, propio dunha persona que non é valente, porque quen é valente o que disfruta é na fronte. Non era o meu caso. Pois ben, como digo, como vivíamos tal, pois, claro, había xente que resultaba ferida, morta. Isto producía inevitablemente que te foses decantando por un lado ou outro. Bueno, digo que morreu xente, e claro, teño que acordarme do feito de que o meu cámara morreu tamén eses días. Morreu nun ataque de morteiros, e ademais a quen está dedicado o libro, porque foi para min tamén un momento clave no que despertei. Antes falaba con un pouco de vergonza desa cousa adolescente de querer presenciar a guerra. Ese foi realmente un momento no que me din conta que en fin, que é unha cousa moi seria, e que na guerra realmente a xente morre. Cando te das conta de que, ademais, que morre é un compañeiro teu que está a túas órdenes, sintes, aínda que non teñas a culpa, unha sensibilidade, unha responsabilidade que nunca se quita. Ademais, dáse a circunstancia de que eu sobrevivín precisamente porque ese día non estaba xa volvera para montar o documental que estábamos facendo, estaba xa en Santiago, en Galicia, para montar o documental. Deuse a circunstancia casual de que estaba vendo a televisión e vin as imaxes que as estaban poñendo de que morrera un xornalista en Croacia, que acababa de suceder, e tiñan as imaxes xa porque el mismo estaba gravara a súa propia morte, o mataran xusto cando estaba gravando. Isto parecerá increíble, porque non se vía nada. Vin o sitio, recoñecino, era Karlovac, o sitio estaba... coñecía moi ben, porque había unha ponte moi característica, pero no momento no que se ve a explosión e a cámara cae, el queixase, di
algo así como, ai, Deus, Deus. Recoñecín a voz, increíble, porque co ruido, recoñecín a voz, e efectivamente xa o chamei e tal, e dixeronme que fora así, que morrera este compañeiro. E volver fixose moi duro, porque xa volvín de outra maneira, e xa empecé a ver as cousas de outra maneira. Como digo, daquela a miña interpretación era moi unívoca, era que Croacia e Eslovenia querían separarse e que a Federación Yugoslava intentou impedilo pola forza e que iso desencadenou a guerra. Hoxe teño unha visión un pouco máis complexa e en certo modo máis tráxica, porque se fose así sería unha explicación moi... Bueno, e logo a guerra de Bosnia, digamos, que ven detrás destas como unha ben rodada, como unha consecuencia máis. Hoxe teño unha visión un pouco máis, digo máis tráxica porque ten menos culpables. Non eximo de culpabilidade aos políticos, sobre todo a Milosevic, pero sí que non os eximo de responsabilidade, pero sí que penso que a guerra foi unha combinación de erros, de cousas mal feitas a propósito, etc., pero sobre todo de malentendidos. Malentendidos nos que quizáis eu nunha pequena parte, como todos os xornalistas, participamos. Malentendidos no sentido de que unha vez que se pon en marcha unha dinámica como esta, é imposible ter a información correcta do que está pasando. O pánico que se produce, os temores do que pode pasar, son os que acaban reemplazando a realidade que un ve. E esta é a última metáfora que quería falar, que é a da Segunda Guerra Mundial. En Yugoslavia non había un problema gravísimo de convivencia. Non había. Realmente, cando se desfixo o Estado yugoslavo, ese problema non existía. O que sí existía era unha memoria colectiva moi dramática do que sucedera na Segunda Guerra Mundial. Irónicamente, a realidade é que esa memoria era unha memoria, vamos a decir, mítica, no sentido de que non fora verdad, era verdad, ocurrían cousas espantosas na Segunda Guerra Mundial, pero non eran as mesmas persoas as que vivían nesta nova Yugoslavia, non foran as que cometeran os crímenes dos Ustaša croatas, dos Četniks serbios, por suposto do exército nazi, do exército italiano, en fin, todos a guerra tan complexa e complicada que foi esa guerra civil dentro da Guerra Mundial, que foi a Segunda Guerra Mundial en Yugoslavia. Pero cultivárase esa memoria de tal forma que no momento en que empezaron a ocurrir cousas que a xente non entendía, interpretouse a través da historia, e interpretouse aplicando a historia como se isto fora unha repetición da Segunda Guerra Mundial. Por iso decía antes, entre outras cousas, que son escéptico respecto ao valor da historia, porque a historia moitas veces é extremadamente engañosa e confusa. Non porque non sexa a verdade, senón porque o presente nunca é o pasado, e o pasado é imposible de recuperar. E o que sucedeu ali foi que de repente a xente empezou a falar cun vocabulario de 60 anos atrás. Empezou a falar de eso, de Ustašas, de Četniks. E o curioso é que a xente, a partir de que empezou a usar ese vocabulario e a comportar, e a ver os demais como Četniks ou como Ustašas, eles empezaron tamén a verse como Četniks, como Ustašas, a asumir unha identidade que en realidade non tiñan, porque eu, claro, tiña a oportunidade de falar ca xente, de ver o que pensaban, e vías que o que se acababa de alistar na milicia croata de extrema dereita non era de extrema dereita, non tiña nin idea de política, nin sabía nada, pero tiña un cuñado que estaba ali, que o que estaba na... É dicir, que todo era unha especie de interpretación. Era como o teatro hamletiano, shakespeariano de Pralia, era todo como unha interpretación na que a xente asumía un papel. Para min a explicación da guerra hai que buscala en moitas cousas, pero principalmente, por decirlo rapidamente, en 3 ou 4, para non deixarvos ca incógnita de que é o que penso respecto desto, penso que se pode resumir en 3 ou 4 puntos. A primeira, seguramente non oístes nunca falar deles, porque, como digo, nunca se fala de por que foi a guerra. Hai sempre unha explicación moi básica, que é a de que os odios ancestrais, os nacionalismos, o que sexa. Todo eso, como digo, é máis posterior que anterior. Penso que, en primeiro lugar, a Constitución yugoslava do 74 facía inevitable un conflicto entre as repúblicas. Era unha Constitución mal feita, pensada para unha dictadura, e que nunha democracia non podía funcionar.
era un sistema rotatorio na presidencia federal que mentres Tito vivía podía funcionar moi ben porque ele era quen mandaba, pero unha vez que Tito non estaba, esa rotación non podía funcionar ben. Eso é a primeira clave importante. A segunda era o poder enorme do exército. Non só o poder militar, senón o poder social. O exército era todo. Era moi parecido ao que sucede en Israel, por certo, onde o exército é todo. A sociedade, o exército a sociedade. Unha cousa moi peligrosa, porque o exército non quería a desaparición do Estado porque vivía do Estado, tiña uns privilexios enormes. Entonces forxou unha alianza con este terceiro elemento da guerra, que este máis conocido, que é as ambicións personais de Milosevic, as súas ambicións, que teño que recordar agora, curiosamente, que daquela era o que a comunidade internacional consideraba o serio, o noso. É dicir, a xente apoiaba a Milosevic, ao principio da guerra Milosevic, porque Yugoslavia tiña unha débeda enorme con todos os países, con moitos países do mundo, e Milosevic, precisamente porque quería garantir a unidade de Yugoslavia, era o único que podía garantir o pago da débeda. Entón, ao principio, había unha resistencia enorme a recoñecer as repúblicas secesionistas. Hai unha lenda que empezou a circular moi pronto, que era que Alemania provocou a destrucción de Yugoslavia porque quería apoderarse do mercado, as ideas complotistas absurdas, non ten sentido ningún. Alemania non tiña nada que ver. Alemania recoñeceu a Eslovenia e Croacia en xaneiro ou febreiro do 91, no, do 92, foi o que puxo fin á guerra en Eslovenia e en Croacia, sobre todo en Croacia, Eslovenia, foi o recoñecemento de Alemania, porque entón xa non, o exército federal xa non se atrevía a seguir combatindo. Entón non é esa unha explicación razonable, porque máis logo o que pasou despois non a xustifica. Alemania nunca tivo nada que ver ca economía yugoslava, non se aproveitou de nada, non tirou... Todo o contrario, Alemania absorbeu centos de miles de refuxiados, os que tivo que alimentar e que dar casa e tal. Alemania realmente tivo un papel bastante xeneroso, máis ben, na cuestión. Non é xusto culpar, agora está de moda culpar a Alemania de todo, con razón en moitas cousas, pero esta en concreto é unha culpa que Alemania non ten. Esa era unha idea conspiratoria moi habitual, que prendeu tamén nunha parte da esquerda en España, porque había unha nostalgia polo réximen de Tito, porque o réximen de Tito tiña na esquerda en España, en Galicia, en todas partes, tiña moi boa prensa, porque era unha alternativa ao modelo soviético, porque era relativamente máis aberto en moitos aspectos que o réxime soviético, entón era un socialismo máis que se percibía como máis humano. E é verdad que o era en gran parte, pero é unha equivocación tamén, é outro espellismo, porque o mundo de Tito, o mundo do comunismo yugoslavo estaba acabado xa antes de que a guerra comezase, antes de que empezase o camiño cara a guerra. Xa no ano 87, 88 se pode decir que ese mundo xa non existía, que esa Yugoslavia xa desaparecera completamente e o que quedaba era outra cousa, era outro proxecto político. De feito, eu recordo ter unha discusión con este escritor, un debate que tuvemos público no Círculo de Bellas Artes, claro, daquela, hai 20 anos, con este portugués, como se chamaba? Saramago. Saramago era moi proserbio naquela época. Logo non se acordaba, logo anos despois escribiu un artigo defendendo Bosnia e tal, e eu recordeillo e non se acordaba, pero era moi proserbio. Non o culpo por eso, porque era unha cousa moi extendida, moi simplista, a idea de que Milosevic, Serbia, os serbios representaban a Yugoslavia comunista, mentres que os croatas representaban o fascismo e os eslovenos, etc. Non era así, non era así en absoluto. Había extremistas en Croacia, en Eslovenia realmente non. En Croacia había extremistas que utilizaban unha retórica moitas veces parecida ao fascismo, podíamos considerar fascistas, pero eran un 5% aproximadamente. Había tamén en Serbia o mismo, a xente de Šešelj, de Vojislav Šešelj, podense considerar tamén fascistas serbios, e eran moitos máis, eran, recordo ben, o 23% me parece nas eleccións, estaban no goberno, cousa que os fascistas de Paraga nunca chegaron a estar, afortunadamente. E tamén hai que decir que Tuđman, o presidente de Croacia, era tamén un nacionalista moi radical, moi extremista, moi conservador, rozando xa un conservadurismo realmente casi rozando a extrema dereita, pero que non era realmente a explicación. Tuđman, por certo, non gañou as eleccións máis que por poucos votos. O que pasa é que tiñan un sistema electoral como o norteamericano e o británico, de que cada distrito, o que gaña en cada distrito leva todos os votos. Esas son as causas, na miña opinión. E unha vez que se colle o camiño da guerra, a partir de aí xa entramos
nunha especie de confusión na que xa non se poden facer xuicios máis que casi individuais o comportamento de cada persoa, se comportou ben ou mal, de acordo, pero que realmente xa entra unha dinámica de guerra que ao final desemboca nunha paz, bueno, non paz, unha especie de conxelamento, podemos decir, crionización da guerra, que foi o que se logrou nos acordos de Dayton. A guerra prolongábase, había toda unha retórica da vergonza de Europa, que eu creo que tamén era equivocada, porque realmente pouco se podía facer. O que se fixo incluso estuvo mal. Agora, con perspectiva, o despregue de tropas da ONU non só non serviu para nada, como se viu en Srebrenica, senón que prolongou o conflicto e o fixo máis perigoso para a poboación civil, paradoxalmente, do que xa era, porque creou unha falsa sensación de seguridade nas chamadas zonas protegidas, etc. Bueno, mellor estou entrando demasiado en detalle, quizáis algunhas persoas non recordan con detalle todo isto, pero non quero meterme a explicarlo. Así que vou xa ao final. Finalmente, cando se decidiu intervir, a guerra estaba xa acabada. Eu creo que é un pouco como que fixo Obama en Túnez, non? Que dixolle a Ben Ali que dimitise cando xa estaba no avión. Isto foi un pouco igual, a guerra estaba acabada, o esgotamento dos bandos era tremendo e, ademais, os croatas volveran outra vez a forxar unha alianza cos musulmáns e estaban gañando esos serbios. Había toda esta ofensiva en marcha desde o sur. Se a guerra se tivera prolongado un ano ou dous máis, probablemente a coalición croata-musulmana houbera gañado a guerra, o que tamén houbera sido unha catástrofe humanitaria, porque tamén houbera, entonces, os outros pasarían a ser as víctimas, etc. Pero en todo caso, a guerra estaba a piques de rematar cando finalmente se decidiu intervir. E a intervención o que fixo foi eso, crianizar o conflicto, sigue estando igual. Bosnia dividiuse, toda a guerra era para non dividila, e ao final está dividida na práctica, son países distintos, todos eles inviables, son pequenos cantós. E esta é a última metáfora, e con isto xa remato, a que quería chegar, a do cantón. Cantón é unha expresión que non é moi habitual na ciencia política, porque únicamente se aplica a Suiza, é unha palabra suiza e só se refire a Suiza. E esta palabra empezouse a utilizar, puxose de moda entre os negociadores como Holbrooke e todos estes negociadores profesionais, expertos en chegar a acordos que resolvesen o inmediato pero que non pensaban nunca máis alá e que, por tanto, son acordos que terminan unha guerra pero que non crean unha paz. E entón, resucitouse esta idea do cantón porque se pensou que Suiza era un modelo para Bosnia, porque Suiza é un país confederal, bueno, federal en realidade, se chama Confederación Helvética, pero é unha federación. É un país no que a xente convive, é moi democrático, é moi moderno, etc. Evidentemente, quen pensa eso non coñece ben a historia de Suiza. Suiza tivo unha guerra civil terrible no século XIX, que se chama Guerra do Bund, que foi a que fixo que pasara de ser Estado confederal a Estado federal. O mismo que Estados Unidos. Son países que as unidades sobreviviron únicamente por medio da violencia. Bueno, témome que as palabras ás veces teñen, bueno, creo pouco na maxia das palabras, pero bueno, vamos a creer por un momento que as palabras teñen un significado, que teñen unha alma, e a palabra cantón, que ten ese aspecto tan inocente, pois acabou sendo isto, un pequeno cárcere para os distintos personas que viven en Bosnia e que, na miña opinión, non pertencen a grupos étnicos distintos, senón que son individuos, un por outro, e que, bueno, será necesario antes ou despois afrontar a realidade de que, da mesma maneira que a guerra non solucionou os problemas, a paz tampouco. A ponte da que falaba antes, a ponte de Mostar, reconstruíuse, pero tamén é outra metáfora. Reconstruíuse con cemento, é horroroso, é blanca, vese que é unha reconstrucción, é como estas cousas que facía Educación e Descanso nos anos 70, e é unha cousa espantosa que non é siquiera funcional, porque tiña, os turcos fixerana de tal maneira que as pedras apoyábanse unhas nas outras e creaban un arco perfecto que se sostiña moi ben, eran como as construccións dos romanos, duran eternamente, pero están moi ben feitas. En cambio, a nova ten xa
todo tipo de problemas e hai que refacela cada pouco, etc. Para min é, finalmente, a metáfora dos esforzos por resolver a situación en Bosnia da comunidade internacional, que, bueno, son ben intencionados, hai que pensar, pero non son moi satisfactorios, e con isto xa remoto, xa falei bastante. Moitas gracias. Sí, hola, hay una palabra que define bastante cuando un Estado está en estado de desintegración, que es balcanización. Entonces, yo pienso que aparte de las etnias diferentes, la religión, su idioma, no sé si hay idiomas diferentes, pudo haber influido a nivel de formación media de población. A nivel de... Bueno, sí hai idiomas distintos, os eslovenos falan unha lingua propia, pero serbios, croatas e bosnios falaban máis ou menos o mesmo idioma, o serbo-croata en 3 variantes distintas, pero que en realidade para nós sería o mesmo idioma. Eu estudiei, non? É curioso porque estudiei un idioma que xa non existe, estudiei serbo-croata, xa oficialmente non existe, existe serbio, croata e bosnio. As diferencias son o mellor as que poda haber entre o galego e o portugués, ni sequera, probablemente menos aínda que eso, son pequenas. Así que non, a cuestión da lingua non era un problema. A cuestión de diferentes niveis de educación, bueno, evidentemente os eslovenos tiñan un nivel cultural, económico, tal, moito maior que o resto das repúblicas, os croatas iban de segundos, etc. Non creo que eso teña moito que ver. Si ten que ver o feito, o peso da poboación rural, pero no sentido de que a poboación rural, o que falaba antes, estaba máis desinformada. Entón, era fácil crear paranoia e pánico na poboación rural, porque non tiñan acceso á información. Entón, moita xente reaccionou nun estado de pánico e creáronse milicias e todo eso nas aldeas. Foi unha guerra en gran parte que se librou no campo, ainda que, por eso decía que a metáfora de Sarajevo é lógica pero enganosa, porque realmente foi unha guerra que a maior brutalidade deuse en sitios como en Srebrenica ou como, nas aldeas, as matanzas nas aldeas, foi moito peor que nas cidades. Pasa que nas cidades o poder destructor das armas modernas pois se deixaba ver, pero o salvaxismo de matar corpo a corpo, isto deuse sobre todo nas aldeas. Eu sí aí creo que ten algo que ver o mundo rural, etc. Pero non, porque bueno, os croatas tiñan un nivel cultural máis alto, pero primeiro foron as víctimas, digamos, na guerra deles, máis ou menos, tampouco víctimas absolutas, tamén cometían crimes, naturalmente, non eran menos que os outros, pero bueno, como eran os que iban perdendo, na súa guerra cometían moitos menos, pero logo eles crearon un exército novo, se armaron, os americanos os prepararon, etc., e lanzaron a súa ofensiva contra a Ucraína, e bueno, os xenerais que dirixían esa ofensiva para recuperar os territorios que perderan na guerra, pois acabaron todos no Tribunal Penal Internacional de Yugoslavia, porque cometeron crímenes espantosos, limpieza étnica, e en Bosnia, xa non digamos, o que sucedeu en Mostar foi espantoso tamén, sobreviviron moito, ademais, moitos soldados galegos que estaban ali que a Brilat, as tropas desplazadas ali, tratando de facer interposición, claro, sin moito éxito, pero non tiñan a culpa, facían o que podían. A ONU foi terrible, porque puxo ali tropas, pero sin a máis mínima capacidade de reacción ante nada. Entón, claro, aquilo era unha situación terrible, realmente. Sí. Dos preguntas. La primera, fue una guerra de religiones, la que hubo aquí, y otra, si podría decir algo sobre que no hay nada sobre Kosovo y sobre Albania. Sí. No, guerra de religiones no, en absoluto, porque además, incluso considerando que había personas religiosas en todas las comunidades, la religión era parte de la simbología de lo nacional o de la etnia, era un símbolo más, ¿no? Es decir, ser serbio es ser ortodoxo y ser croata es ser católico, es como se identifican esas comunidades, pero luego ya que esas personas sean, es como en Irlanda del Norte, católicos, protestantes, no es que sean, más bien son republicanos y unionistas, pero bueno, adoptan la identidad de católicos o de protestantes
como parte pues como adoptan una bandera o como adoptan una historia, pero es más bien un disfraz. No disfraz, el disfraz parece que es una cosa falsa, es auténtico, la gente cree en eso, pero no quiere decir que no había la idea de que tenían que extender la religión o que una cruzada, no, esto no era así. Y bueno, Kosovo, Albania, no pertenece a mi mundo, porque Kosovo hubo un conflicto muy grave en los años 80, que fue quizás el origen de todo el problema, pero en la época en la que yo estuve estaba calmado, bueno, estaba una represión policial terrible. Y luego surgió como guerra, como la última guerra de los Balcanes, pero ya desconectada de la guerra de Bosnia, ya como algo... Pero bueno, sí, tuvo importancia como para romper el tabú de la violencia. O sea, fue la primera vez que en los años 80 que se empezó a usar la violencia, pero eso no predecía una guerra tampoco, porque ahora, recordándolo, lo que pasó en Kosovo en los 80, pues fue lo menos, no fue tan, fue una represión policial, de manifestaciones, de tal, pero no fue guerra. La guerra de Kosovo, esta última sí, pero los orígenes no. Se habló mucho siempre, claro, los periodistas les gustan o nos gustan los símbolos fuertes, las imágenes históricas, entonces se hizo mucha cosa y se sigue haciendo del famoso discurso de Kosovo, Polie, de Milosevic. Esto es lo siguiente: en el 87 Milosevic era un político en ascenso, pero todavía no tenía el poder que quería, y entonces aprovechó que había unos disturbios entre albaneses y serbios en Kosovo y fue allí a pronunciar un discurso en el que ofreció protección a los serbios, y lo hizo además en unos términos muy agresivos. Dijo: nunca nadie os va a volver a pegar, etc. Luego hubo otro discurso, parece que fue un año después o así, en el aniversario de una batalla de la Edad Media que se había celebrado en Kosovo y que es muy importante en el imaginario nacional serbio. Los periodistas mezclaron las dos, porque realmente en una de ellas, en la del aniversario de la batalla, no decía nada especialmente agresivo, pero mezclaron las dos y crearon una especie de discurso que hacía predecir la guerra. Yo no lo creo. Yo creo que Milosevic en ese momento no pensaba en la guerra, pero en todos los libros de historia aparece siempre este discurso de Milosevic como el inicio, el pistoletazo de salida de la guerra de los Balcanes. Creo que es un recurso literario más que otra cosa, porque no, yo creo que hasta el año 90 todavía no se puede hablar de que haya comenzado el conflicto. Sí. Vexo unha foto de Yugoslavia na época de Tito, que tiña Yugoslavia en efecto tiña certas zonas, por exemplo, de deportes ou incluso tecnoloxía. É unha foto despois toda desgregada, toda... O sea, co juicios ahora están negando o genocidio. Non sei como son capaces de negar o genocidio ahora nos juicios que está dando no tribunal. Pero a pregunta é: pensas que se pudo evitar esta guerra? E despois pensas, aunque está moi distante de España, de los relatos en España, entre comunidades, que en España hai raíces que podan meternos en unha disgregación? Bueno, respecto da comparación ca Yugoslavia de Tito, o problema é que a Yugoslavia de Tito non deixaba de ser un réxime dictatorial, bueno, sí, dictatorial, un réxime totalitario no que había moitas tensións, pero que non podían sair á superficie porque había unha represión policial, había un control. O mellor non era tan brutal como en outros réximes comunistas da época, pero existía esa represión, realmente non había liberdade. Entón, ese aspecto plácido é tamén, digamos, unha apariencia. Había conflitos moi graves. Si é certo que era un país moi exitoso en moitos sentidos, pero económicamente, por exemplo, os últimos anos de Tito foron catastróficos e, de feito, unha das causas que non mencionei no camiño da guerra era unha crise económica gravísima en Yugoslavia que por certo empezaba a resolverse cando estallou a guerra, porque tiñan un primeiro ministro moi brillante, Ante Markovic, que se chamaba, que era un tipo independente, que era un economista brillante, conseguiu reducir a inflación, que estaba en 2.500%, reducir a 2%.
a pena, non sei onde estará ante Markovic, se está retirado ou se aínda traballa, pero se por aí anda, había que contratalo, porque realmente entón eu non falaría da Iugoslavia Tito como un paraíso, porque aínda que efectivamente chegou a estar moi ben, pasou por fases terribles. O final da Segunda Guerra Mundial foi tremendo, houve muchísimas execucións, encarcelamentos, persecución dos disidentes comunistas tamén, Mirovan Gilas, aquele famoso escritor e político que pasou moitos anos na prisión prisión terrible que tiña Tito, que era Goliotok, a illa nua, sería a traducción, a illa espida. Entón eu non penso, non sei, non creo que era un modelo sostible, sobre todo despois da caída da Unión Soviética, da crise da Unión Soviética, non era un modelo sostible. Ademais, porque estaba moi basado no exército, que este era outro problema que decía eu antes. O exército, que se chama JNA, era realmente, tiña vampirizado o sistema en gran medida. Logo, respecto de España, bueno, antes de eso, si se podía ter evitado a guerra, eu creo que esas preguntas son imposibles de responder, porque a historia non ten alternativas. É dicir, o que sucede, non podemos comparalo con outra cousa. Xa sei que é unha resposta moi frustrante, pero non teña outra mellor. Na historia non se pode comparar, non hai comparanza posible. O que pasou, non existe un mundo alternativo. Bueno, os físicos dicen que sí, que hai universos alternativos. O mellor hai un universo alternativo no que non houve guerra, pero non me parece que se poida... En que momento sería a pregunta? Pois sí, evidentemente había un momento no que se podía ter evitado, pero cal era? Non se sabe. É como as burbullas inmobiliarias, non? Que sí, hai un momento no que aínda se pode parar, pero cal é ese momento? E que político toma a decisión de cortar aí, decir, non, pois ustedes que teñen pisos, pois os pisos van pasar a valer a mitad. Non pasa nada, non temos ningún problema de momento, pero se seguimos así o vamos ter. A ver canto dura no poder un político. Por eso tamén en gran parte pasan estas cousas. Podría pasar aquí, faltan elementos moi importantes que terían que darse para que pasara unha cousa así con este conflito que temos agora de tipo constitucional. En primeiro lugar, unha das claves tamén, outra das claves da guerra en Yugoslavia, era a presencia enorme, inmensa de armas e de milicias, que era algo que viña de Tito tamén. Tito estaba moi preocupado por unha invasión soviética, tiña medo de unha invasión soviética, non unha invasión occidental, porque era moi aliado do occidente. Entón, unha das cousas que fixo para o caso de unha invasión foi primeiro crear unha cousa chamada milicia territorial, que era que cada república federada tiña un pequeno exército, unha milicia, bueno, pequeno, eran como 70.000 ou 100.000 tipos en cada unha, en Eslovenia, por exemplo. E había depósitos de armas por todo o país, había, por os sitios máis insospeitados, había depósitos de armas por todas partes. Estas armas foron moi importantes para a guerra, foron o que permitiron que desde o primeiro momento a violencia fora inmensa. Isto non se dá, por suposto, en España. Logo, creo que, volvendo á cuestión do réxime político, Yugoslavia viña dun sistema que non era democrático, sen liberdade, e isto facía que a xente soubera moi pouco de política. Había unha certa ignorancia política que se notaba falando ca xente. Non sabían distinguir esquerda, dereita, socialdemócrata, liberal, socialista, cristián-demócrata. Non sabían... Había ideas moi conspirativas, falando con soldados croatas, decían as cousas máis absurdas do mundo. Decían, a culpa de todo é a masonería internacional. Dicían unhas cousas absurdas que revelaban eso, unha sociedade na que a xente non sabía moito de política. Eso foi importante tamén, penso. Non había o hábito de respetar un resultado electoral, de facer un pacto, non había unha cultura democrática como se di agora. Isto tamén se deixaba notar. O que sí hai son similitudes. Isto é verdad, pero porque as ten que haber, porque o mundo das posibilidades é limitado, entonces hai certas similitudes. Por exemplo, unha cousa que non é moi sabida é que o comezo da crise do sistema, non a guerra, olvidémonos da guerra, a guerra, como digo, veu despois de que se desfixera Yugoslavia, pero un dos elementos da crise foi da destrucción de Yugoslavia como Estado,
foi o seguinte: na crise económica, isto vai resultar moi familiar, o sistema que tiñan era que o goberno federal cobraba todos os impostos e logo repartía entre as repúblicas de acordo cun criterio que se decidía en Belgrado. E Eslovenia, que era quen máis contribuía, con moita diferencia, recibía moito menos do que dá. Recibía moito menos. Había un déficit fiscal. E Milan Kučan, que era o presidente de Eslovenia, propuxo unha e outra vez a presidencia federal reformar isto e facer unha especie de pacto fiscal no que o reparto das cargas fora máis en relación co produto da produción de cada república. E non lles fixeron caso. Entón foi cando os eslovenos empezaron a facer manifestacións pola independencia. E os serbios responderon, os yugoslavistas ou serbios responderon facendo contramanifestacións en Eslovenia de xente que decían que querían unha Yugoslavia unida. E cando se enfadaron fixeron un boicot de produtos eslovenos. E cando fixeron un boicot de produtos eslovenos, os eslovenos dixeron, bueno, pois se non nos comprades nada e non nos dades os impostos, pois non nos paga a pena seguir sendo parte de Yugoslavia, pois nos separamos. É dicir, eso sí é hai unha certa similitude, pero eso non desencadenou a guerra. A guerra non foi, a guerra ocurriu 2 anos despois, e a guerra comezou en realidade en Croacia. En Eslovenia non houve guerra realmente, houve un paripé que as tropas yugoslavas durante 10 días intentaron controlar os pasos fronterizos e nada máis, ademais estaba pactado que non pasara nada. A guerra realmente comezou en Croacia porque había unha comunidade serbia grande en certas partes de Croacia que non quería irse ca independencia. Entón, se quixemos facer a comparación, que xa digo, non son moi amigo destas comparacións, pero bueno, por cousa gráfica, con Cataluña, tería que haber unha parte de Cataluña, unha rexión en Cataluña poblada por xente que non se sentisen en absoluto cataláns e quixeran ser españoles a toda costa e se independizaran de Cataluña para ser... Eso tería que haber, non o hai. Entón tampouco existe ese elemento étnico, o nacionalismo catalán non é étnico, digamos que integra a calquera que se sinta catalán e fale catalán, pois xa se considera catalán, e o nacionalismo español non é tan agresivo como o nacionalismo serbio, e España non é ven tamén dunha dictadura, pero pasou moito máis tempo afortunadamente que en Yugoslavia. Entón, eses elementos que son os que realmente creo que se acerban o conflito para levar unha guerra non existen aquí. Entón eu creo que a crise que hai aquí resolverase máis parecido ao que pasou no caso de que Cataluña se separe en Checoslovaquia, ou que poida pasar en Canadá, en Escocia, ou no caso de que non se separe será unha cousa como de Canadá, pero non penso que sexa nunca violento, non. De parte unha cousa que me gusta do que está pasando, do que se fala e tal, é que vexo que para a miña sorpresa, grata sorpresa, e en isto mellor non concordo con o que dicen moitos comentaristas, pero eu non vexo, estou vendo que en vez de aumentar, afortunadamente disminuiu a agresividade anticatalana dos medios de Madrid, disminuiu. Non, é dicir, curiosamente, decíanse barbaridades antes, decíanse unhas barbaridades hai 2 anos, hai 10 anos, cando foi o do Estatut, por exemplo, de 2006, decíanse barbaridades. Agora xa non, porque, digamos que os comentaristas da dereita, e non da dereita, bueno, digamos que son partidarios da unidade de España, por distintas razóns, un pouco se asustaron e viron, bueno, pero isto vai en serio, entonces xa temos que ter cuidado co que decimos, non vaya a ser que provoquemos o que queremos evitar. Entón, houve un certo baixar o tono. Certo que houve declaracións por aí desafortunadas, Vidal Cuadras ou militares, pero eso é mínimo, non é nada. Se un escoita a maioría dos comentaristas tratan de, por exemplo, é moi pragmático, dices, bueno, pois Cataluña iríalle mal porque tería que salir da Unión Europea. Eso está ben, porque eso é unha argumentación na que nos podemos... É un debate lóxico, decir, pois é verdad, é práctico, non é práctico. Xa non é raro oír falar de esencias, de que, bueno, pois la esencia de la nación, porque isto está ben, eu eso estou contento de que o debate é un pouco parecido ao que se está dando en Escocia e Gran Bretaña, aínda que ali é muitísimo máis civilizado, aínda. Ali é inimaginable que un periódico de Londres faga o máis mínimo comentario antipático respecto a Escocia, é inimaginable, non? Bueno, non se pon en duda que vai haber un referéndum e que teñen dereito, eso non se duda. E o resultado, para os que están na liña de querer a unidade, a verdade é que funciona moito mellor ali, porque ali non dá despegado os números para a independencia por eso, porque
porque como o debate é tan civilizado, a xente pensou moito, dalle voltas, os escoceses non se sinten tampouco rechazados, entón, o mellor, algúns terían que aprender aínda máis desta cousa, tamén é unha cousa británica, non? Porque esta cousa cool e tal, bueno, é parte da cultura, non? Porque estades pensando Irlanda do Norte, pero Irlanda do Norte os que eran tremendos eran os irlandeses do Norte, protestantes ou católicos, pero os ingleses de Inglaterra non eran tampouco, nunca foron moi radicales en esa historia, non? Bueno, estamos, non? Alguna pregunta máis, non hai? Pois, bueno, como son xa as 10, creo que xa é unha hora razonable para